Sou María Canosa e, aínda que a miña maior produción é de literatura infanto-xuvenil, vou comezar a dar lectura dun texto dunha novela para adultos que se titula O lado do que dormes. É nese xusto momento cando se me fai o nó na boca do estómago. Comeza a estrangularme e sobe pola gorxa, a vertixe de novo. Esa necesidade de chorar vai en aumento e prego porque non se desate o pranto. Xa estou chegando e necesito facelo con calma. Descoñezo a razón que desencadea a angustia. Cústame decidirme entre o cansazo, a culpa, a rabia, a soidade, os remordementos. Todos sentimentos enguedellados. Contéñome. Trago as vaguas no ascensor. Xa todas están de volta no estómago para cando entro na casa. A escuridade e o silencio envolven a vivenda como as estrelas o fan co ceo nunha noite de verán. Iso só significa unha cousa: os nenos xa dormen. Desta vez, o sentimento preséntase claro: pena. Quería velos, collelos, apertalos, ulilos, reconciliarme polo día ausente. Pero non é posible. Non vai ser. A seguinte lectura é un anaco do texto Muriel, que foi Premio Merlín de Literatura Infantil no ano 2017 e que ilustrou maravillosamente Lucía Cobo. Escollín un anaquiño que di así: ris, ras, ris, ras, ris. Por máis que tapou a cabeza co edredón, algo chamou a atención de Muriel. Un rabuñar. Sí, un rabuñar? Vaya, pois iso só podía ser Blin rabuñando o vidro coas súas poutas. Que pesado, pensou Muriel, e de volta de novo cara a fiestra. Ali o estaba, Blin, movendo as degadoupas dun lado a outro, tratando de cacer algo ao outro lado do vidro. O neno delubou os ollos, pero a luz cegábao e non entendía o que pasaba. Optou por apartar as sabas, poñer os pés nas zapatillas e saltar da cama. Achegouse o raposo e, cando focou ben a vista, non deu creto o que estaba vendo. Dúcias e dúcias de bolboretas golpeaban as ás contra a friestra, chamando a súa atención. Eran exactamente iguais cas do seu soño. Blin toleaba de contento, daba voltas e brincaba polo cuarto adiante. Muriel non sabía como actuar. As bolboretas axudáronlle a reaccionar, golpeando cada vez con máis insistencia a fronteira transparente. O neno non lle quedaba outra opción que a de abrir a fiestra, e en canto o fixo, o calidoscopio de bolboretas invadiu o seu cuarto, voando de tal xeito que case perde o equilibrio. Ata Blin se asustou. Cubriu o corpo coas mans e, cando deixou de sentir as pequenas ás facéndolle coxegas no aire, espreguizouse. Non quedaba nin un só insecto no cuarto. Estaba todo invadido dun po dourado que flotaba sen pousarse nos mobles nin na cama. Correu lixeiro á fiestra, pero só tivo tempo de ver como unha nube de bolboretas se afastaba da súa casa, seguindo o ronsel dun inmenso globo de cor lila. Aquilo só podía significar unha cousa. Volveu a vista ao cuarto e aí estaba, en col da almofada, un sobre alongado. Era para el. Mirou baixo a ventá, ao pé da porta da súa casa. Fígaro agardaba termando da bicicleta. O neno sorriulle e o carteiro chiscoulle un ollo. Non agardou a que marchase. Dirixiu a súa mirada ao sobre e, ao ver o seu nome escrito, recoñeceu a letra. Lembrou unhas palabras que ela lle dixera nunha ocasión. Non todos aprenden a crer, mais existen maxias ás que ninguén se pode resistir. Presento agora O lobo Ramón, un libro que foi ilustrado por Nuria Díaz e que comeza xustamente así. Ramón é o lobo máis singular da manda, por iso decidiu afastarse dela hai xa ben tempo e vivir independente. É que a él nunca lle agradaran moitos os costumes dos seus irmáns. Non lle gustaba nada a carne, nin asustar xente, nin a escuridade, nin aparecer nos contos con sona de malo. Ramón é un tipo tranquilo, que goza cos paseos polo monte,
un liscando encanta a flor a topa. Encanta ollar as papoulas, as margaridas, e tirarse a rebolos polos campos cando a erva trisca baixo o seu peso. Ramón é todo un romántico, un lobo dos que xa non se ven, e por iso mesmo un lobo solitario, xa que os demais membros da súa manda din que se aburren con el. Mas a Ramón a iso non lle importa moito. El é feliz dormindo raso baixo un manto de estrelas coa compaña da lúa. É o único lobo que non sobe a un penedo para ouvearlle. Só se debruza sobre as patas dianteiras para observala. É tan fermosa en cada unha das súas fases. Ademais, grazas a ela, Ramón aprendeu moitas cousas. Como se regulan as mareas, cando se debe sementar ou facer as colleitas, como podar as polas das árbores e incluso cal é o mellor momento para ir ao salón de beleza, cortar o pelo ou facer a pedicura. Porque Ramón, aínda que solitario, é ben presumido e sempre vai co pelo e as uñas moi limpiños, a máis de levar os peiteados e a decoración das súas poutas á última moda. Ai, aínda se lembra cando tivera ocorrencia de facer a permanente. Dixo xa había tempo, pero daquela era a última moda. Foi por iso polo que Ramón deixara medrar o pelo canto puido e botou os bucles por todo o corpo. Tiñades que ver aquel rabo, non era quen de movelo. Todo el semellaba unha bola, como se engordase o dobre do seu peso así de repente. Pero o rabo, aquel rabo metía medo. Todo cheo de guedellas enleadas como a cunchas de caracois. O tempo que durou o moldeado pasou no pobre do Ramón indo a alisar o pelo. Vou presentar agora parte da miña obra de divulgación, que é o último que estou facendo en literatura, algo completamente diferente, e traigo aquí o libro H2O, Pingas científicas, que ilustrou Luz Veloso, e vou ler un cachiño dun anaco do primeiro capítulo no que se explica que as estrelas nin titilan, como di o título, pero brillan. Como brillan as estrelas? A luz sae das estrelas e viaxa no espazo. É deste xeito como chega á Terra. Esta luz non é intermitente, senón un raio continuo. Ademais, a luz viaxa en liña recta desde o seu punto de orixe. Cal é o motivo, entón, de que se perciba escintilar? Pois a culpable deste fenómeno é a atmosfera. Aínda que transparente, e disto falarase máis adiante, a capa da atmosfera ten densidade. É máis, ten distintas densidades, por iso está subdividida en distintas capas. A capa máis próxima á superficie terrestre é máis densa que as outras capas. A luz, para atravesar a atmosfera, ten que desviar a súa traxectoria. E como xa se indicou, cada vez que cambie de capa, terá que desviar lixeiramente o seu rumbo. Isto é o que se coñece como refracción. O xa comentado, hai que engadirlle que na atmosfera se producen constantes cambios de temperatura, o que provoca correntes de aire. O aire frío, que é máis denso que o quente, descende, facendo subir o outro. Ollo, é un erro pensar que o aire cálido ascende. O que acontece é que a gravidade fai que o aire frío baixe ocupando o seu lugar. Como o aire está en continuo movimento, semella que as estrelas pestanexan. Estas desviacións tamén son culpables de que poidan parecer cambios de ton na luz, pero realmente as estrelas non escintilan, tan só se trata do efecto óptico que recibe da súa luz. Como sempre, volvo á ficción, agora volvo con outro libro de literatura infanto-xuvenil que se titula As pombas de Bastián e que ilustrou Noemí López. Nun anaquiño di así: Bastián sacou do seu peto un caderno pequerrecho. Collío coa mesma delicadeza coa que esmigallaba as faragullas de pan para alimentar as pombas. Miña recoñecía naquel xesto o Fausto que descubrira un día desde a súa ventá. O mesmo home que a intrigou desde o primeiro momento, aquel que vivía ensimesmado en alimentar as aves. Volveu dos seus pensamentos para observar,
igual que facía desde aventado o seu piso cando buscaba na praza aqueles primeiros días da descuberta. Reparou nas mans de Bastián e ali estaba o pequeno obxeto. Fixouse nel. Resultaba un caderno moi curioso. Tiña as páxinas dobradas e todas eran de distintos tamaños. Sabíao porque podía ver as puntas dos papéis saindo desordenadas por debaixo das tapas. Non tiñan orde nin concerto. Quizais só se tratase de apuntamentos, soltos. Foi dicilo e crer máis naquela idea. Ao manexalo entre os dedos, as páxinas comezaron a desprenderse. Ao tirar delas, soltábanse sen máis, sen necesidade de arrancalas. Voaban lixeiras, como as pombas. Bastián sorriulle abertamente ao mirala. O instante pediulle a miña que lixixe un papel de entre todos, amosándollos prendidos aínda baixo as capas do caderno. Ela colleu o primeiro que tocou cos dedos. Bastián despregouno e volveuno dobrar, facendo con el unha paxariña moi feituca. Dábaselle ben a papiroflexia, non había dúbida. Pousoulla na man a rapaza, soprou sobre o papel e esta deu en voar. Seguindo coa divulgación, presento Emilia Pardo Bazán, unha mente poderosa, co que pretendo chegarlle os máis novos a figura de dona Emilia Pardo Bazán. Escollo un extracto dunha pasaxe na que rememoro os anos entre o 1898 e o 1900. Emilia pensa, case fala para sí. Non teño acougo, tantas ideas na cabeza teñen que saír. Son unha libre pensadora. É unha mágoa que non me comprendan, pois é a maneira de evolucionar. Hai que me toma por tola, seino. Mas non hai peor cego que aquel que non quere ver. Non son un polo sen cabeza. Tan só descubro novos horizontes. Vexo, escoito e ás veces cambio. Mas nunca fun unha traidora, nin comigo, nin cos demais. Se tanto se escandalizan as miñas opinións, será porque lles dan valor. Moito lles intereso. Emilia sorría antes de volver sumirse nos seus pensamentos. Por non falar de todo ese asunto dos amantes que me axudican. Xa non lle chega cos escritores. Agora sei que tamén lles arramplo cos isos pintores, os xornalistas. Se todo iso se traduce nas atencións que me están a profesar, deixémolo estar. Eu sigo coas conferencias e coa inauguración do curso do Ateneo de Valencia, que é o que verdadeiramente importa. Por último, vou ler un anaco de A cazadora de estrelas que ilustrou Dani Padrón. As horas voaron sobre as súas cabezas e tiveron que volver se non querían que o anoitecer se botase enriba deles. Aproveitaron tanto tempo naquel lugar fermoso que se demoraran un chisco de máis en saír, motivo polo cal decidiron regresar ao galope. Facíano, iso sí, confiadas, pois xa coñecían o camiño. A Turrón chegáballe con pasar por un lugar unha soa vez para que non se lle escapase xamais da memoria. Así pois, regresaban a toda velocidade, cando aconteceu o que ata o momento nunca antes ocorrera. Turrón tropezou e levou consigo o chan a súa amazona. Non lle caeu enriba porque a egua se retorceu o inimaginable evitando esmagala e causarlle mal. A moza saiu ilesa. Ergueuse con presteza para socorrer o animal. Coñecíao perfectamente, sabía que tivera que pasarlle algo. Aínda non chegara a negrume da noite como para non distinguir. En canto puxo a vista sobre Turrón, xa o viu. A pata esquerda traseira estaba sangrando, atrapada nun cepo.